Benvidas e benvidos á proba para a certificación de nivel das competencias digitais Comdix. En primeiro lugar, recordar ter apagado o teléfono móvil ou calquera outro dispositivo electrónico. Non está permitido realizar capturas de pantalla, fotografías e o uso de dispositivos electrónicos ou de almacenamento externo. Tampouco está permitido abandonar a sala con anotacións en folios. Será penalizada calquera conduta sospeitosa que supoña un intento de copia ou fraude identificada polo responsable da proba. Si está permitido o acceso a Internet e aos programas instalados no equipo usado para realizar a proba, navegador, solución ofimática e lector de PDF. De feito, para algunhas preguntas será necesario utilizalos. No caso de necesitar un xustificante de asistencia á proba, indícalo á persoa responsable da aula. Antes de comezar a proba e antes de poñer o pin de activación, débese elixir en que idioma se quere realizar, galego ou castelán. O idioma elixido establecerase para toda a proba sen opción a cambialo. A proba consta de 63 preguntas divididas en 5 áreas e orientadas ás 21 competencias que se establecen no Comdix. Para cada competencia faránse 3 preguntas, 2 orientadas a avaliar coñecementos e unha orientada a avaliar habilidade. O tipo de preguntas é variado. Algunhas piden unha única resposta, outras piden varias. En ocasións hai que escribir manualmente a resposta, noutros casos arrastrar elementos. No caso das preguntas tipo simulación, non dispoñen de botón guardar. Requiren que se fagan unha serie de clics e ao finalizar o proceso, a resposta valídase automáticamente. Ten en conta que neste tipo de preguntas só dispós de 2 oportunidades para realizala correctamente e non permiten ser revisadas, polo que é importante pensar ben os pasos a dar antes de facer clic. Se xorden dúbidas, para cada pregunta tedes o botón Mostrar axuda, onde aparece a indicación de como se debe responder esa pregunta. As preguntas falladas non descontan, polo que é recomendable contestar a todas. Para probar hai que superar o 60% das preguntas de cada unha das 5 áreas e o 70% do total de preguntas da proba. Despois de contestar cada pregunta, hai que premer o botón Guardar antes de pasar á seguinte. Agas que non se teña clara a resposta e se deixe para o final para volver sobre ela. Unha vez chegado ao final, revisade que todas elas foron contestadas e que están marcadas en cor azul no menú de navegación. Para terminar a proba, pulsade o botón Finalizar. Se non aparece ese botón é porque se trata dunha pregunta tipo simulación. Posicionádevos en calquera outra pregunta e aparecerá o botón de Finalizar. A proba ten unha duración máxima de 90 minutos. Transcorrido este tempo, finalizarse de xeito automático e entregarase para a súa corrección, pero pódese finalizar antes deste tempo. Rematada a proba, aparecerá en pantalla se o resultado é apto ou non apto, así como a puntuación obtida por área e aquelas preguntas erradas, indicando cal sería a resposta correcta. Despois de aparecer en pantalla o resultado obtido, pódense facer as observacións e ou solicitar a revisión de algunha pregunta para a súa revisión. Importante, unha vez pulsado o botón de finalizar, xa non se poderá facer. Este é o único momento e vía para facelo. É importante acabar a sesión premendo o botón Finalizar. Unha vez finalizada a proba, recibirás no teu correo electrónico unha mensaxe cos resultados da proba de certificación Comdix. No caso de resultar apto, esta comunicación actúa como xustificante provisional ata a emisión da certificación oficial. Por último, imos ver o proceso completo. Entras na plataforma de certificación xa cargada no teu equipo onde debes indicar como nome de usuario o teu DNI ou documento identificativo aportado para inscribirte, NIF, NIE sen espazos nin guión. E como contrasinal a indicada no taboleiro. Xestionas as cookies. Premes en comezar a proba e introduces o pin escrito no taboleiro. Tes 90 minutos. Moita sorte!